E para colmo do disparate, o Goberno de Rueda pretende darlle 250 millóns de euros públicos a unha empresa portuguesa para que se instale aquí o que non queren en Portugal. Mentres outros gobernos logran proxectos de vanguarda, tecnolóxicos e de futuro, Rueda só lle ofrece a Galiza o franquismo industrial dunha macrocelulosa contaminante que ninguén quere. É que estas celulosas están tendo rexeitamento en toda Europa. Acabamos de ver como Noruega acaba de rexeitar unha celulosa, por certo, máis pequena que Altri, porque queren defender o medio ambiente e o territorio. E a diferencia que hai entre Noruega e Galiza é que en Noruega hai un goberno que pensa no ben común e aquí o que temos é un goberno que pon os intereses de empresas vinculadas ao Partido Popular por riba da vida dos galegos e das galegas. O compromiso do BNG é que nos imos facer todo o posible e todo o imposible para que esta bomba ambiental se paralice, para que esta bomba ambiental non reciba ni un só euro público e que esos 250 millóns que Rueda quere darlle a Altri sirvan para apoiar as pequenas e medianas empresas do noso país, que sirvan para apoiar a xente que vive do mar e a xente que vive do rural, que se destinen tamén a recuperar o río Ulla e a sanear a ría de Arousa, porque son os recursos que hai que invertir no futuro deste país. E, ademais, estou convencida que Altri vai ser a tumba do goberno do Partido Popular, porque a cidadanía deste país non lle vai perdoar a súa deslealdade con Galiza e a súa xente. Altri non, Galiza sí. Moitas grazas por estar hoxe aquí.